Bo día. Bueno, procedo á lectura entón do manifesto institucional do Concello de Lugo. Como cada ano, conmemoramos o 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, loitando polos dereitos de todas, especialmente polas que xa non poden facelo. O 25N é un día de reivindicación, de expresar o noso rexeitamento unánime contra a violencia de xénero, pero tamén é unha xornada para a lembranza. Neste caso, das 42 mulleres asasinadas a mans das súas parellas ou exparellas, como Estela, Fadoa, Mercedes, Andrea, as 4 galegas as que este ano lles arrebataron a vida, e que se suman a unha negra lista na que tamén figuran 10 menores que foron asasinados xunto coas súas nais e outros 32 que quedaron orfos e orfas. E igualmente é unha data para rememorar a todas as mulleres que sofren calquera forma de expresión na que se manifesta a violencia machista. De xeito particular, a veciña do barrio da Melodrosa, Cristina Cabo, asesinada hai 2 anos. Vaya desde aquí o noso alento e apoio ás familias e seres queridos de todas elas. 1.285 mulleres asasinadas e 63 nenos e nenas. E isto, se tomamos como data de partida o ano 2003, que foi cando se comezou a contabilizar estes crimes. Asasinatos que non atenden a condicións nin fronteiras, porque a violencia contra as mulleres e nenas é un problema a nivel mundial. É un fenómeno universal e estructural que impide a consecución da igualdade real, que atende contra a paz e os dereitos humanos. Calquera muller do mundo, polo simple feito de selo e ao marxe da súa orixe, idade, religión, educación, traballo, é susceptible de ser obxeto de agresión ou discriminación. Días atrás pense de prohibir o matrimonio infantil en Colombia, pero logo de 9 intentos fallidos. Actualmente as mulleres e nenas afgás están a sufrir unha violación flagrante dos dereitos humanos. Non poden ir ao colexio a partir dos 12 anos, non teñen acceso á universidade, foron excluídas do mercado laboral, o transporte público están excluídas, segregado por xéneros, deben cumprir un estricto código de vestimenta, non poden practicar deporte, ni sair da casa sen ir acompañadas por un home con parentesco, non poden escoller con quen casar, cantos fillos ter, nin teñen liberdade para decidir sobre as súas relacións sexuais. Tampouco poden asomarse ao balcón ou ás fiestras, que deben ser opacas para non ser vistas. Mesmo teñen negada a liberdade de expresión. No noso país, este ano, cumprimos 20 anos da Lei Orgánica 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero, que por primeira vez recoñeceu que a violencia de xénero non é un problema que afecta ao ámbito privado. Ao contrario, maniféstase como o símbolo máis brutal da desigualdade existente na nosa sociedade. Trátase dunha violencia que se dirige sobre as mulleres, polo simple feito de ser mulleres, por ser consideradas polos seus agresores carentes dos dereitos mínimos de liberdade, respeto e capacidade de decisión. Mais despois destes 20 anos, aínda que os logros xa conseguidos, existindo un rexeitamento colectivo e unha maior conciencia que en épocas anteriores, grazas aos movimentos feministas que pelexan porque a violencia machista non sexa un delito invisible. Esta lacra segue a estar presente na nosa sociedade. Só nos 6 primeiros meses do ano houve máis agresións e delitos contra a liberdade sexual que no 2023. Un sinal de alarma que nos indica que o que estamos a facer non é suficiente. As mulleres vítimas de violencia de xénero, pero tamén a sociedade, exixe unha resposta contundente e unánime por parte dos poderes públicos, porque é necesaria unha maior unión dos nosos recursos económicos e asistenciais e que esta redunden en políticas educativas adecuadas.
Ao igual que debemos facer fincapé na importancia dunha boa educación máis plural, máis igualitaria, hai que incidir tamén na aposta por políticas feministas que poñan fin a moitos problemas que agravan a violencia de xénero, como a brecha salarial, o negacionismo machista, a falta de conciliación, problemas, todos eles que debemos erradicar se queremos ser unha sociedade igualitaria, democrática, avanzada e tamén, por riba de todo, unha sociedade sen sitio para a violencia de xénero, de ningún tipo, porque as agresións poden ser físicas, sexuais, psicolóxicas, económicas ou emocionais, e todas elas supoñen un atentado contra a integridade das mulleres e un ataque á súa dignidade como persoa. O agravante de que a violencia machista é o único delito onde a primeira xulgada e estigmatizada é a propia víctima. Por iso, neste 2024, e sumándonos á declaración de Federación Española de Municipios e Provincias, tamén queremos reivindicar que a vergoña debe cambiar de bando. O sinalado ten que ser a maltratador, non a maltratada. Manter un control total sobre os recursos financeiros e violencia. Intimidar, ameazar, aillar a parella das súas amizades e familia é violencia. Criticar, infravalorar, abusar verbalmente é violencia. Obrigar a parella a un acto sexual é violencia. Empregar a forza física contra a parella é violencia. As administracións non poden permanecer alleas e teñen a obriga, cada unha desde o seu ámbito competencial, de asegurar os aspectos preventivos, educativos, sociais, asistenciais e de atención posterior ás víctimas.